contado, estamos nunha pirotecnia que é, pois, cando fan o seu agosto, nesta épocas de Nadal. Eva Iglesias, que tes aí na man? Pois, doumo Marcos Pereiro. Perdón? Díxome, gárdame isto, que teño máis. Ah, pero que? Díxome que era un Belén. É un Belén, sí, señora. E díxome, teño máis. Non, é que dixo Marcos Pereiro que hoxe no plató íamos ter non só ese Belén, senón preto de 400 Beléns. É así, Marcos Pereiro? Sí, exactamente. Son 400 beléns máis. 400, ni máis ni menos. Mira, aquí están, aquí, ves? Aquí. 400 beléns. Nestos non son, isto é 1, 2, 3, 4, pero todos estes de aquí son parte da colección. E non é miña, Non é miña, é aquí, de Gomersindo. Gomersindo Capelo, que el é de Dumbría, pero é aficionado aos beléns. Madre mía. Fixo todos, cantos anos levas facendo isto, Levo Gomersindo? 13 anos facendo. 13 anos, 13 anos coleccionando beléns. Mira. Poucos anos me parecen para todo isto, Pero isto é... Isto é unha pequena mostra. pequena Non, mostra. claro que non estamos 400, pero por que empezaches con isto? Pois mira, eu traballo en Fonteboa, en Coristanco, Coristanco. e empezamos no Nadal, decidimos facer unha especie de concurso, Ajá. concurso de beléns, e para animar os rapaces, incentivalos, eu empecé a facer tamén un primeiro ano, o segundo ano fixen outro, o terceiro xa fixen 2 ou 3, o cuarto xa fixen un pouquiño máis, fun collendo afición, e cada vez máis. Nos últimos anos foi donde máis fixen. Pero foiseche das mans totalmente. Un pouco, así. Un pouco, sí. Porque Gomersindo, collemos este titular e vemos o home dos 400 Beléns e parece que o mérito está en facer moitos. Pero hai cada Belén aquí. Que preciosidades. Pero son increíbles, feitos dentro dunha landra, por exemplo. Enséñanos ti, Dentro dun coco, dentro dunha bombilla. Un zapato. Dentro dun zapato. Dentro dun libro. Bueno, eso é unha zoca, parece un Bueno, zapato. sí. Unha zoca. Bueno, Marcos, se bombilla. queres apuntillar de todo... No, mira nunha bombilla. Mira que pequeniño. Aí está. E como fixestes? Bueno, isto hai que cortar a bombilla, quitarlle a cápsula e ir metendo as peciñas pouquiño a pouco, Aí, para que San José. seque. Que se vexan. Está San José, a mula, Con paciencia, o burro, verdade que... María, o neno Jesús. Está o boi, a mala mula. Están aí. Ah, sí? Coñecemos os elementos. Está Moi o- bonito. O nacemento inteiro. Porque entendo eu, para considerarse Belén, que é necesario? Pois un nacemento, En- que é... No, digo. No, a ver, en principio, San José, José, a Virgen María, sí. É o neno o Jesús. neno Jesús, o boi e a mula. O boi a mula. A estrela, depois pode... Estrela. Os reis... O boi e a mula Habrá era que meter os o pastorcillos. que lle pastorcillo con daba, as ovellas. eran os que lle daban calor ao neno Jesús. Quen? O boi e a mula. Pois sí, señor. Efectivamente. Co respiración. E digo, Gomersindo, ti comezaste nun certame que organizastes no centro en Coristanco, pero despois seguiche facendo beléns, non sei se é por iniciativa propia, encárganche facer os beléns, como vais? No, isto é por afición, simplemente por afición. Non nos encargan, fagos porque me gusta e nada máis. É dicir, unha afición que teño. Son bonitos, non Outros ten ningún de coleccionan botellas. fantasía, non ten ningún de fantasía que se leva así a facer un de Star Wars ni nada de... Este é con ovos. Este cuidadiño, isto, mira Con que ovos, fino. Este é con ovos. Mira, Este é un coco, Teño un con dinosaurios que tal, bueno, non o Eso. trouxen, pero, bueno, como son dinosaurios, é o neno Jesús é un dinosaurio e así dinosaurio todo. pequeniño. Ai, que bonito. Este, ¿Ah, sí? este é un coco, ¿no? é un coco. Como o meu, o meu Mira, vestido. abreu o coco Mira. e aí Tengo está, que cortar o coco e poñer as figuras dentro. Pois queremos velos todos porque Sí, señor. aquí non temos os 400, pero Mira casi... este un gin tonic. No, eso non é Parece excesivo, poñerlle tanta cosa. Hai en algún sitio en Coruña Sí. que pides un gin tonic, poñenche máis cosas que esta. Probablemente. Fíjate. Que recuerdos me trae este? Porque eu cando era nena facía o O Belén gin con... tonic. Ah, o no. Belén. Cando era pequeno facía o Belén con miña nai sempre. Normal. E íbamos buscar musgo, que ahora non se pode. Non se pode, bueno, Ahora en non se Galicia... pode, pero Como non antes... se pode? No, En ahora Galicia se pode non. recoller... No, entendo collín, por qué. No. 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 Eu tampouco, aquí Pero non sí hai. que íbamos recoller musgo e facíamos o Belén e agora perdín esa tradición, mira ti. No, bueno, cada vez hai xente que fai o Belén. Non hai tantas como colocar as luces, etc., pero hai afición. O Belén a colocar digamos que é máis galego. É máis noso, non? Facer o Belén. Sí, creo que sí, vamos. Eu creo que sí, máis cada co vez hai árbol máis de xente que Nadal. fai. Creo que quero ver todos os beléns que fai Gomersindo. Aquel móvese, ali. Aquel móvese, no, hai que verlos todos. Agárdanos un pouco, Gomersindo, que de contado seguimos contigo para seguir